En nome do Bloque Nacionalista Galego, trasladar o meu pésame e a miña solidaridade e a solidaridade do Bloque Nacionalista Galego con Isaías Carrasco, a persoa asesinada nesta mañán. Unha vez máis queda demostrado que ETA é unha banda criminal, sin corazón e sin entrañas, que ademais só sirve para sementar a morte e a destrucción. En un momento tan triste e tan dramático como este, eu espero, e o BNG espera, e fará todo o posible porque ninguén teña a tentación de utilizar este asesinato con fines electoralistas de ningún signo. Creemos que, en honor á memoria de Isaías Carrasco, ninguén pode caer na tentación de utilizar este asesinato para apuntalar tesis partidistas do signo que sean. Facelo sería indigno e intolerable. Creemos que é o momento da unidade e non é o momento do partidismo.